Temos aquí a dúas persoas Sí. que estamos falando de perda de persoas, pero moitos tamén teñen perdas materiais. Claro, hai moitos tipos de perdas, claro. E tamén hai moita dor nisto, verdade? Como estades vos? Como vos chamades? Eu son Silvia. Silvia Son Carlos. e Carlos. Vos perdestes nada máis e nada menos que a casa. Sí, Pero non foi un embargo, foi un lume. un lume. Guau. É dicir, vos estabades a punto de entrar a vivir na casa, de feito creo que estabades na vosa autocaravana, Sí, era a vosa ilusión, levabades traballando un montón de tempo, 2 anos. 2 anos. E de súpeto, Ardeu. ardeu. Como foi ese momento? Pois foi... Contas ti? Estamos traballando nela, estamos autoconstruyéndola, digamos, con outra xente. Marchamos onde estábamos vivindo daquela que era na autocaravana, pero na costa, Onde pasou isto? en Chandresa de Queixa. E marchamos... Lumes de Ourense, efectivamente, todos lembramos eses lumes de Ourense, non? E marchamos o domingo, depois de traballar nela, íbamos a voltar o mércores, e o luns pola mañá chamándonos, dixéndonos que non quedaba absolutamente nada. Nada, Nada. nada. É un shock, claro. Sí, nun principio pensei que era unha broma, porque foi o 14 de febreiro, e nós non o celebramos. E pensei que era unha broma de mal gusto de Carlos, que dixen, bueno, xa, como broma... Como broma non é a Non me mellor da parece broma. moi axeitada, pero cando empezou a chorar dixen, non, isto non é broma. E foi así, marchamos un domingo pola tarde, e o luns pola mañá non tiñamos casa. Todos os vosos soños foron, Todo. podemos dicilo, o carallo, directamente, non? E sí. Directamente. Como son os días posteriores? Porque un queda en estado de shock, desanimado, chorando e sen ganas de nada. Pero como levantades cabeza? Como... Sí, porque agora teñen un sorriso, que digo eu, non? Foron recollendo esa felicidade. Eu Sodes quero- felices agora? Esa Claro. é tamén unha pregunta. Sodes felices? Claro, eu quero saber 100%. como resolveron iso, non? Sí. Como foi entón esa recuperación? Pois os días posteriores, nun principio quedamos ali en plan, ala, veña, imos coller unha pala, unhas botas e a desescombrar. Pero a realidade é que estábamos completamente bloqueados. Claro. Estábamos na autocaravana e non podíamos salir dela. Porque o cheiro da casa, é que era esa dor, sentíamola no corpo. Eu de repente sentínme agotada, completamente agotada. Entonces, que fixemos? Marchamos de ali, despedímonos de todo o mundo, dos veciños, e marchamos... De non voltar. Non. Pero nos daquela vivíamos na autocaravana, Xa. e que a idea de non voltar. E cando levábamos ni un kilómetro, recordamos que tiñamos unha horta, tiñamos abellas, e pensamos, ou seja, mentras estaba todo ben, nos cuidabades, as abellas, a horta, e ahora que está mal, nos abandonabades. Entón, dixemos, non, hai que voltar. Marchamos 2 semanas ou 3 semanas, parear, viñemos para un sitio de pegar a ben o vento, na autocaravana, e as 3 semanas ou así voltamos. E aí estamos agora. Apoiastes vos nos veciños, na familia? Sí. E agora xa estade na casa? Para min foi... Perdón. Para min foi clave, era moi importante como deciu a miña nai. A miña nai quedou viuda antes do COVID. Bueno, ela pasou, era unha muller moi forte, non sabía como decirlo. Non o pensou 2 veces, dixo, pois tendrás que volver a ponerla en pie. E Xa está, é pa diante. Ole por túa nai, eh? Resiliencia, Ole por túa nai, como a nosa amiga. Sí. É que teño... El mejor consejo que te pudieron dar nunca. Luis, ¿Sabes? Como esto sigue, pues tendremos que volverlo a poner en pie y a volver a luchar. Es la mejor terapia. Ana, é que ese é un exemplo da perda, pero non? es que é a mellor terapia. O reconstruirse, non? É dicir, aprender da perda tamén para sair e sair máis fortes, non? Es que este relato Esa tiene- tatuaxe que tiña ela de resiliencia, non? Es que este relato tiene todos los elementos que tiene que tener. Primero, primera respuesta, que me la puedo permitir. Quiero huir, no puedo más. ¿Cómo me falla la vida así? ¿Pero qué hago? Me remango, construyo. Hay alguien también que te dice, oye, espabila, te da un azote y te dice, ya está, ya está. Ahora hay que mirar adelante. Lo que puedas hacer, lo haces. No va a ser lo mismo, obviamente.